Este gol, obra de Xende, é o primeiro dos goles do derbi chantadino que se saldou con vitoria para o filial de SD, un encontro que comezou moi igualado pero que finalizou con 4 goles. O 1-0 para os de Juan ao final da primeira parte abriu o marcador e na segunda houbo máis ocasións para os dous equipos. Para o adestrador do Chantada B o resultado foi xusto. A verdade é que, vistos os 90 minutos, creo que fomos xustos vencedores, pero bueno, a incertidumbre no marcador pois estivo e mantívose ata o final. De feito, a falta de 20 minutos íbamos 1-0, conseguimos ampliar a renta, pero despois recortaron distancias nun error noso e a falta de 8 ou 10 minutos pois conseguimos pechar o marcador. O xogador do Atlético, Miguel, cree que o partido foi moi igualado e que nos dos primeiros goles dos locais tivo moito que ver a sorte, aínda que recoñece que o terceiro foi un bon gol froito dunha gran xogada dos de Juan. Bueno, a primeira metade foi bastante igualada, os dous equipos non tiñan as ideas moi claras, chegamos moi poucas veces á porta, tanto o Chantada B como a nós, ca mala sorte que no minuto 46 da primeira metade, nun córner, pois marcarnos o primer gol, un rechace que non estivemos atentos e marchábamos ao vestuario con 0. E na segunda metade, pois metemos a Bruno ya a cabezas e o equipo pois reaccionou de outra maneira, tocábamos mellor o balón, pero noutra xogada de mala suerte, nun balón colgado, unha segunda xogada, un rechace e outro gol. Pero bueno, como o equipo estaba funcionando bastante ben, demos conseguido o 2-1. Pero bueno, despois nunha moi boa xogada do Chantada B, empezada polo lado direito con Tara, e unha boa triangulación que acabou no outro lado, cun pase na área, un pase atrás, e, bueno, a Vítor foi imposible pois acadar o balón. Podes dicir que ese foi un gol ben trenzado, despois os outros dos goles pois foi máis de fortuna, de estar colocados no sitio, pero bueno, eu penso que o resultado xusto podería ser un 2-1, pero bueno, o equipo deu boa sensación, luchou e non lle podíamos pedir máis á xente. Juan destaca que o derbi fose un partido onde reinou a deportividade e no que os seus se foron impoñendo e chegando á porta cada vez máis. Únicamente pois se viu o espectáculo deportivo que o que se tiña que ver e, bueno, eu creo que a primeira media hora estivo máis igualada, con dous equipos con moito respeto, pero a partir de aí pois creo que nos intentamos levar un pouco a iniciativa e tivemos, sin decir que dominamos o partido totalmente, pois creo que tivemos as ocasións máis claras e que por eso nos levamos a vitoria merecidamente. Miguel recoñece que non está nunha boa situación clasificatoria, pero cree que mantendo a actitude que tiveron no derbi non terán problemas ao final da tempada. Bueno, a situación do equipo pois non é moi boa, pero bueno, a sensación deste partido deste sábado, do meu punto de vista, foi boa, porque nestes partidos tanto un equipo como outro dá o máximo. Igual contra outros equipos pois non se dá o que se debería dar nestes encontros. Entonces eu quero que cara ao futuro que vamos salir para diante, que non vamos ter problema. O derbi chantadino deulle un empurrón ao filial de SD na táboa e ademais os resultados da xornada tamén foron bons para os seus intereses. Como comentábamos a semana pasada, pois era un partido moi importante por ser contra un rival directo da zona baixa. A verdade é que se nos deu a xornada ben porque dos últimos 9 clasificados só ganamos nós e o Ferreira e o resto non puntuaron, co cal pois sí que se pode dicir que a xornada foi positiva para a Chantada B, nada, pensar na seguinte e nesa visita ao antes. Deixámolos con 3 dos goles do derbi, xa que lamentablemente as cámaras non puideron captar o gran gol de Bruno para o Atlético Chantada.